Dar paso. Nada, animarvos tamén a seguir as nosas redes, a seguirnos por aquí por Twitch. É importante suscribirse no YouTube para que vos notifiquen todas estas conversas. De feito, esta conversa vai quedar subida mañá. Así que lle vou a dar paso agora un momentiño. Hola, boas. Hola, que tal? Un momentiño. Ben. Estou colocando aquí isto. E xa lle damos. Bueno, antes de comezar, para a xente que está entrando nesta conversa, vou facer unha presentación rápida. Bueno, ti, Xosé Ramón Hermida Meilán, és autor de diversos traballos de investigación sobre o Reino de Galiza, traballos co pseudónimo de Cilia Torna e que ves publicando con el diversos artigos sobre o Reino de Galiza no xornal Nos Diario con anterioridade en Sermos Galiza. Bueno, entre estes artigos destacan unha serie sobre Galiza na cartografía medieval mundial e centrando actualmente as túas pesquisas no tema que vamos a tratar hoxe, que é as revoltas galegas contra Castela entre o século XIII e o século XV. Non sei se me deixo algo, pero nada, preguntarche o mismo que lle pregunta a todo o mundo, é a túa primeira vez en Twitch? Pois sí, máis doado do que pensaba. Sí. Son demasiado analógico. Sí, é máis, no, bueno, para acceder é sinxelo e logo, e como é máis formato conversa que formato, digamos, charla, pois é moito máis sinxelo. Entón, mentra vamos a comezar xa, vamos a ver que coloque isto aquí. Bueno, vamos a comezar coa primeira pregunta sobre o tema. E eu che quería preguntar hoxe falamos sobre as revoltas galegas contra Castela entre o século XIII e o século XV, e eu a primeira pregunta que che quería facer é sobre as relacións que había entre o Reino de Galiza e o Reino, bueno, de Castela antes de 1230. Que relación había digamos que levou a perda de poder do Reino de Galiza dentro de Castela, non? Primeiro de nada, eu creo que hai que ter en conta que o Reino de Galiza é un reino realmente plurinacional, articulado na súa orixe en base a dous territorios. Por un lado, o que é a área leonesa e, por outro lado, o que é a área galaico-portuguesa ou a Galiza nuclear. Nese sentido, a integración de Castela neste espacio político no que é o espazo cristián peninsular é posterior como consecuencia do que é o avance territorial de toda esta área. Pero, efectivamente, as relacións de Galiza e Castela desde o século X están marcados polo conflito permanente. Se facemos un repaso ao século X, no que é o espazo cristián peninsular, imos ver como os diferentes monarcas actúan e son proclamados en función dos intereses dun ou doutro territorio. Así, temos monarcas como a Froila, como Afonso Froilaz, como Afonso IV, como Sancho, como Ramiro III, que responden claramente aos intereses de Castela e que van a ser, nalgúns casos, única e exclusivamente reis privativos dese territorio e noutros van a ser derogados pola oligarquía galega. Do mesmo xeito que outros monarcas, como Ramiro II, como Ordoño III ou IV, ou o propio Bermudo II, pois actúan como instrumentos do Partido Galego. Unha das razóns que vai provocar a separación de Castela do espazo galego-portugués, concretamente a partir da decisión primeiro de Fernando I e de Afonso VIII, que acordou dividir o reino galego-portugués e o reino de Castela entre dous seus fillos, pois foi precisamente por esa dificultade de convivencia. Non era posible a convivencia e eran dúas realidades en conflito permanente. Unha boa mostra disto, xa para chegarnos ao que é esa data de 1230, pois é a conflitividade, non? Mesmo no campo de batalla entre o rei galego Afonso VIII e o seu fillo, o rei castelán Fernando III, un rei que foi deserdado polo pai. Mais, en todo caso, creo que o importante en relación da pregunta que me estás formulando, pois é que Galiza mantense como espazo hexemónico na área cristiana peninsular até o século XIII, mais con independencia de facto até o século XV. Eu precisamente quería preguntarche por iso, porque, bueno, é algo que nos ten comentado moito a xente nas nosas redes e que nos teñen preguntado, non? Que eso, fálase desa data de 1230 como un momento no que o Reino de Galiza deixa de gozar de plena autonomía, mais por outra parte, digamos que na mentalidade popular, moitísima xente está como que esa perda deuse cos reis católicos. Entón, non sei, que opinas disto? Aínda que logo xa entraremos todo o que houbo no século XV, pero un pouco como ves isto e, sobre todo, que sucedeu en 1230? Ben, eu creo que hai que ter en conta que o reino galego nos seus 1000 anos de historia ten cinco fases ben diferenciadas. Hai unha primeira fase do reino galego que coincide coa chegada a este territorio dos suevos, que é do século V ao século VI. Neste momento falamos dun reino independente onde as elites e onde a Casa Real pois é formado por ese contingente de pobo xermánico. Hai outro segundo período do reino de Galiza que é desde o século VI até o século VIII. Nese momento, o reino galego pois está integrado no que é o Imperio Visigodo, pero mantendo as súas particularidades e a súa entidade política. De feito, é moi importante destacar que a propia legislación visigoda, os propios concilios de Toledo, cando falan dese suxeito político, ao que se refiren, pois é, por un lado, a Hispania, referido a todo o que é o gran espazo peninsular, por outro lado, ao que é a Narbonense, que son os territorios do Imperio Visigodo no norte de Francia, e por outro lado, ao que é a propia Galiza. Neste sentido, a diferencia do que vai acontecer no resto da península, a chegada dos árabes aquí non vai ter ningún tipo de impacto. Entre outras cousas, porque os árabes chegan aquí no marco dun conflito civil no ámbito da monarquía visigoda e onde o que é o Partido Galego pois estaba en coaligazón co que era os propios árabes, non? Que venen a apoiar precisamente ao que é o grupo de Vitiza, que, como moita xente sabe, antes de reinar para o conxunto peninsular, reinou para a área de Galiza, tendo a súa corte en Tui. Hai un terceiro período, non, desde do reino galego, que vai precisamente desde o século VIII e se alonga hasta o século XII, concretamente até 1137, onde morre Afonso VII. Afonso VII, o emperador, toma dúas decisións que son determinantes. Por unha banda, segrega o seu reino entre Castela por unha banda e por outra banda entre a área galaico-leonesa, o que é Galiza, e por outra banda, nese mesmo momento tamén se segrega do que é a Galiza nuclear todo o que era o antigo condado portucalense e o que logo sería o Portugal actual. E hai unha cuarta etapa, precisamente, desde a morte de Afonso VII até 1230, morte de Afonso VIII, e hai unha última etapa, neste caso, desde o 1230 hasta o século XV. Polo tanto, nese período, e entrando ao caso concreto que me estabas formulando, efectivamente, debemos situar o que é o inicio do proceso da incorporación subordinada de Galiza á área político-castelá no que é o 1230, mais hai dúas cuestións que son importantes. Galiza, até a chegada dos reis católicos, sigue funcionando como un reino independente de facto, recada os seus tributos, nomea aos seus gobernantes, mantén o orde público e, por outro lado, tampouco é lineal todo o proceso que se dá entre 1230 e o que é finais do século V, non? E a chegada aos reinos católicos. Pensemos, sin ir máis lonxe, o que acontece co Alfonso. XI da historiografía española, Afonso X para os galegos, pai de Pedro I, onde Galiza é hexemónico no que é o espazo cristián peninsular, e outro tanto acontece con Pedro I. Estamos falando do século XIV e Galiza aí dicta a política para o que é o conxunto do reino peninsular. Moi interesante eso, sobre todo velo ao longo de distintas fases, non? Eu xa volvendo, digamos, o que é o título da conversa de hoxe, o tema que vamos a tratar hoxe, e aínda que logo xa vamos a falar especificamente un pouquiño por enriba de cada unha, eu a pregunta que che quería falar é, entre o século XIII e o século XV, cantas revoltas existiron ou polo menos cales foron as máis destacables para que a xente se poida facer un esquema na cabeza, non? Porque unha das preguntas que nos facían estes días era pero cantas revoltas hubo? Hubo máis que as revoltas irmaniñas? Bueno, pois un poquiño cantas houbo, cales foron as máis importantes? Para centrarnos nas máis importantes, porque moitas delas tuveron unha trascendencia moi relativa e outras moitas, pois, efectivamente, seguimos sin coñecela, debemos falar para o século XIII de dúas revoltas importantes. Unha primeira ligada a 1230 e unha segunda na última década do século. Para o século XIV temos que falar dunha revolta, pero dunha revolta de 40 anos. Estamos falando dunha auténtica revolución que se alonga desde 1356 hasta prácticamente 1390. Para o século XV tamén temos que falar dunha revolta dunha década, desde 1476 a 1486, e logo para o que é o século XVI temos que falar de dúas, moito máis reducidas no tempo e tamén cunha dimensión menor, pero que eu creo que tamén son importantes polas enriba da mesa para evidenciar que esa tensión contra Castela e, polo tanto, a defensa dunha Galiza hexemónica no espazo peninsular e ligada a Portugal está presente, pois hai que buscar, por unha banda, o que é a revolta de 1507 e, por outro lado, a revolta de 1520 ligada ao que son a celebración das Cortes de Melide. Unha pregunta un pouco máis xenérica tamén é se existiu, digamos, resposta no Reino de Galiza a esta incorporación dentro de Castela, que como falamos agora non foi de facto, digamos, en 1230, foi máis paseniñamente, non? Pero quería, eso, unha pregunta que a mí me xera interese é se houbo resposta e como foi este proceso, non? Pois desde logo que houbo resposta. Como comentara antes, Afonso VIII deserdara ao seu fillo Fernando III e nomeou como herdeiras na corona a dúas das súas fillas, a raíña Sancha e a raíña Dulce. Estas raíñas que chegaron a tomar posesión do trono galego e que reinaron durante o mes de setembro de 1230 por diferentes presións que venen na esfera familiar, por cada unha, tanto polas nais de Raíña Dulce, a raíña portuguesa Tareixa, como pola nai de Fernando, non? A raíña castelá Constanza, pero tamén que ten moito que ver coa xeopolítica internacional. Portugal, que se convertira no garante dos dereitos de Sancha e Dulce, pola correlación de forzas e pola súa debilidade frente a Castela, pois lle retira o apoio. E tamén todo iso vai operar no que a decisión final destas dúas mulleres á hora de renunciar ao trono. Aínda así, o Partido Galego, diante da renuncia de Sancha e Dulce, promove un candidato, Afonso de Molina, tamén irmán, non, de Fernando III, que, malia aceptar nun primeiro momento, posteriormente renuncia. E aínda así, sin candidato ao trono, o Partido Galego, Galiza, pois sigue rexeitando a política de Fernando III durante cando menos 3 anos. A este respecto, hai dous documentos contemporáneos de dous autores moi ligados a Fernando III que dan unha imaxe moi precisa de como foi naquela altura a revolta galega. Así, Xoán de Soria, que era o chanceler de Fernando III, e o seu cronista escribiu na famosa crónica latina dos reis de Castela que o noso rei posuíu en paz o reino paterno, agás Galiza, a que non puido acudir de inmediato e na que perduraba unha turbación que duraba desde a morte do pai. No mismo sentido, outro historiador ligado a Fernando III, e moi concretamente a súa nai, Lucas de Tui, un historiador leonés, pero vinculada a esa diócese galega, recoñece as dificultades que tivo o monarca, non, Fernando III, para imporse en Galiza, e así sinala que a morrer Afonso VIII houbo unha grande turbación no reino, porque moitos cabaleiros queimaron moitas poboacións e deixáronos sen murallas que fixera o rei Afonso. Esforzábanse tamén para resistir ao rei Fernando. Mais esta revolta que se concreta, xa digo, na terceira década do século XIII, e que vai a provocar a primeira expulsión masiva da nobreza galega cara a outros territorios do Estado. De feito, aí xurde un personaxe moi coñecido na literatura española, porque é un dos protagonistas da novela de Juan Manuel, o Conde Lucanor, non? Que é o famoso Afonso Pérez Gallinato. Este Pérez Gallinato era un nobre galego que unha vez que Fernando III se convirte no rei de Galiza, expatríase e pide auxilio en terra de mouros, en Sevilla, e ponse ao servicio dos reis árabes para loitar contra Castela. Pero xa digo, a revolta con máis dimensión, con máis alcance no tempo e tamén con máis intencionalidade política do século XIII vaise producir na última década, non, dese século. De feito, en 1296 Galiza recupera a independencia, unha independencia que se mantén cando menos durante 5 anos na figura de Xoán I, un irmán de Afonso X, o sabio na numeración de historiografía española, Afonso XI para os galegos, que se mantén, como xa decía eu, no trono entre 1300 e 1305. Este Xoán I non é ni máis ni menos que un instrumento da nobreza galega que sigue apostando por unha Galiza hexemónica, por unha Galiza arredada de Castela. De feito, o gran líder desta revolta foi Fernán Ruiz de Castro. Fernán Ruiz de Castro pois era un nobre galego dos Castro de Lemos, a cabeza, o auténtico líder desta revolta, que vai morrer loitando contra os castelás en 1305 ás portas das murallas de Monforte. Outro galego egrexio, coñecido, se queremos, máis pola súa faceta literaria, como foi Paio Gómez Chariño, o trovador e navegante de Rianxo, que participou coa súa armada na toma de Sevilla, tamén vai morrer no marco desta guerra, concretamente nun enfrontamento que se produce na área leonesa en 1296. En todo caso, o que sí que creo que é importante, que aquí xa se está formulando outra vez o que vai ser a alternativa histórica, non, do que eu chamo Partido Galego ou, en todo caso, do que é as clases dirixentes da Galiza nuclear e que se concretaba nunha Galiza hexemónica no espazo peninsular, arredada de Castela, ligada a Portugal e vinculada, por suposto, ao que é o espacio atlántico, concretamente co que é as Illas Británicas. Unha pregunta sobre un tema que acabas de citar agora, que, no, que nos acaban de deixar por Instagram unha persoa que non ten conta en Twitch, entón non pode comentar, pero si pode ver, que nos pregunta que tanto nos teus artigos como hoxe na conversa, a que te refires cando falas de Partido Galego? Ben, cando falo do Partido Galego estou adoptando a ese período o que é un concepto creado na politoloxía por Gramsci, que se refire a partido como o sector social ou o núcleo que impulsa unha determinada alternativa, non? Entón, eu cando estou falando do Partido Galego, estou falando do que son os intereses obxectivos das clases dirixentes galegas naquel momento histórico. Vale, está ben, porque é algo que nos deixaban agora, pero que estes días xusto nos comentaban tamén nun dos comentarios, vou matizar eso. Entón, regresando xa ao tema que estabas falando, E corríxeme se me equivoco, porque podo bailar nas datas e nos nomes, desta revuelta do século XIV que falabas do papel de Fernán Ruiz de Castro, creo que tamén podemos enmarcar nesta a Pedro I, non? Sí, efectivamente, non? Cando falamos das revoltas do século XIV, en sentido máis estricto da revolución do século XIV, temos que falar dun conflito político que se alonga desde 1356 até 1390, con diversos protagonismos e instrumentos, pero cun obxectivo común, o que anunciaba anteriormente, non? Para a revolta de finais do século XIII, e que neste caso, na segunda metade do século XIV, vai estar liderada por outro Fernán Ruiz de Castro, que non era ni máis ni menos co neto dese Fernán Ruiz de Castro que morreu a carón das murallas de Monforte loitando contra Castela. Nesta altura, vólvese a poñer riba da mesa pois a alternativa política dunha Galiza hexemónica no espazo peninsular, arredada, claro, de Castela, unida a Portugal e ligada ao resto dos povos atlánticos. E neste contexto, Pedro I actúa como un instrumento das clases dirixentes galegas, da oligarquía galega para lograr os seus obxectivos. Sería erróneo e absolutamente equivocado pensar que o que mantén esta loita de casi 40 anos en Galiza na segunda metade do século XIV pois é un lexitimismo petrista, como ven a afirmar pois un sector da historiografía española. Entre outras cousas, porque a Revolución Galega alóngase máis de 20 anos despois da morte de Pedro I, como todo o mundo sabe, en 1369 en Montiel. Estamos falando, polo tanto, dunha revolución nacional, pero tamén dunha revolución popular, no sentido de que arredor desta alternativa non só se aglutinaba o que era a grande nobreza ou a nobreza media, sino que tamén estaba detrás dela sectores da protoburguesía, do comercio, do artesanato. De feito, os apoios que tuvo Pedro I no espacio peninsular fora de Galiza procedían fundamentalmente dese sector social, no sentido que o seu irmão Enrique de Trastámara pois era un instrumento dos grandes terratenentes e, por outro lado, neste contexto, hai unha peza chave. É o auténtico líder do Partido Galego, nun primeiro momento, home forte de Pedro I, despois buscando alternativas en Portugal e no Reino Unido para seguir adiante co seu proxecto, que é Fernán Ruiz de Castro. Eu, como sei que este é un tema un pouco extenso, de feito este tema non daría para unha charla, daría para 4 ou para 5, o que sí que aproveitaría era para recomendar dous libros que acaban de salir, Un momento estelar e conflictivo o século XIV, Un momento estelar e conflictivo para Galiza, dous libros da autoría de Francisco Rodríguez, que son o estudo máis fechado e máis preciso sobre o que pasa nese século, efectivamente, sí chave, como é o século XIV. Sí, de feito, eu recomendo, se aproveito para comentar tamén que a finais de outubro vai estar aquí nestas conversas tamén Paco Rodríguez, vamos a falar do seu libro, destes temas que estás dicindo ti, e ademais tamén vai escribir un artigo para a páxina especial que temos sobre o Reino de Galiza, e que recomendo amplamente, non? É un tema co que podemos con el profundizar moito máis, aínda que, bueno, hoxe podemos continuar, levamos 25 minutos, vamos moi ben de tempo. Eu sei que tiñas medo a poder estenderte demais, pero vamos moi ben de tempo, así que podes, sin ningún problema, estenderte un pouco máis. Avanzando, eu tamén me gustaría que nos falases hoxe, que é algo, eu creo que tamén máis descoñecido, que eu tamén descoñecía ata que hai uns meses lía os teus artigos, do papel do rei portugués Fernando I o Fermoso, un pouco saber cal era o seu obxectivo, tamén para que non o coñeza, en que anos actuou e que papel tiña, non? Sí, Fernando I, o Fermoso, Primeiro para os portugueses e cuarto para os galegos, non? En sentido estricto, no que sería a nosa numeración de rei é o noso Fernando IV, vai xugar un papel semellante ao que xugou Pedro I. Unha vez morto Pedro I na batalla de Montiel en 1369, o que é o Partido Galego da Corte Portuguesa, un partido que tiña moita forza, pensemos simplemente en tres nomes deste partido: por unha banda, Alvar Pérez de Osorio, que era irmão, medio irmão de Fernán Ruiz de Castro e que xa se educara na corte portuguesa; por outro lado, o que é o mestre de Cristo, Nuno Freiro de Andrade. Como sabedes, a Orden de Cristo é a orde militar máis importante de Portugal. Bueno, pois tamén o que era o máximo responsable desta orde de cabaleiros, pois era un galego, un Andrade galego, que ademais, neste caso, e tamén é un tema moi curioso, foi o aio, o educador do famoso mestre da Avis, do Xoán I portugués, co que nace a dinastía de Avis. De feito, unha parte da historiografía portuguesa afirma que a chegada de Avis ao trono portugués significa a ruptura co que é a tradición anterior máis ligada á Galiza nuclear. Nada máis lonxe da realidade. Avis era filla do monarca portugués, mais tamén era filla do pai de Fernando, mais tamén era fillo dunha nobre galega. Dicir, de feito, con Avis repítese un pouco o que antes se deu con Inés de Castro, co irmão de Fernán Ruiz de Castro e de Alvar Osorio, non? Que, como tamén pois todo o mundo sabe, porque este sí que é un caso máis coñecido, pois foi reiña de Portugal, non? Igual que a súa irmá Xoana, tamén irmão de Fernán Ruiz e de Alvar, pois foi raíña, non? Neste caso, da área galego-leonesa castelá, tras casar con Pedro I. Pois xa digo que en 1369, unha vez morto Pedro I, o Partido Galego pois ponse en marcha cun novo candidato ao trono, neste caso o rei portugués, que entra en Galiza en 1369. Nesta operación conta co apoio de forzas portuguesas, as tropas van dirixidas precisamente por estes dous galegos, non? Por este home dos Castro, Alvar Pérez de Castro, e por este home dos Andrade, Nuno Freire de Andrade, e por outro lado tamén co que é unha parte é dicir, da nobreza galega, o grosso da nobreza galega que tiña apoiado, que xa se tiña posto Enrique II de Trastámara. O que pasa é que neste caso a derrota militar era evidente, no sentido de que as tropas de castelás de Enrique II estaban reforzadas polas famosas compañías brancas, non? Compañías brancas eran unhas tropas mercenarias de orixe francés que durante todo o conflito entre os trastamaristas e o Partido Galego pois xugaron un papel decisivo, non? Pois tanto no combate aos galegos como no que é a represión na Galiza, como tamén no que é o control das cidades galegas. Nese sentido, o propio Fernán do IV, o primeiro de Portugal, pois vese obrigado a regresar a Portugal, non? Pola superioridade militar castelá. Mais, en todo caso, hai cidades que se mantenen leais a él até 1372. Un caso deles é a cidade da Coruña, onde o líder da revolta era unha persona que volverá a aparecer ao longo da conversa, unha persoa que en Portugal é moi coñecido, que é Xoán Andeiro. De feito, este Xoán Andeiro, a partir de 1372, vaise ter que exiliar en Portugal e logo exerceu como embaixador do propio rei portugués Fernando IV, Fernando I para os portugueses, Fernando IV para os galegos, en Londres. Hai unha cuestión que sí que quería comentar, é un detalle, pero que me parece interesante para ilustrar sobre este personaxe e por si alguén quere saber máis del, que é que no que é o actual Salón de Plenos do Concello da Coruña, na sillería, o que está tallada é precisamente a entrega das chaves da cidade da Coruña por Andeiro ao rei galego e portugués Fernando. Moi interesante, a verdad que é moi interesante e sorpréndeme que fales de Coruña porque, claro, xeográficamente é dos puntos Galiza máis afastados a Portugal, non? É curioso. Sí, en todo caso, hai unha cuestión que é importante no caso este de Andeiro, no caso da Coruña, que tamén explica pois ese apoio, non?, ao que era a alternativa galega, para entendernos tamén no aspecto social. Andeiro era un fidalgo, pero era un comerciante. De feito, Andeiro en Portugal é lembrado porque foi o que negociou cos ingleses para introducir o viño de Porto en Portugal. Aí nace o famoso relación entre os británicos e o viño de Porto con Andeiro, non? Pero tamén nese momento, antes da fuxida de Andeiro e da derrota da Coruña, non?, no 1372, hai un feito de armas decisivo, que é a derrota en Porto de Bois, cerca de Palas de Rei, do exército galego mandado por Fernán Ruiz de Castro contra as compañías brancas, non?, contra as tropas mercenarias francesas que estaban ao servicio de Castela. E ese é un feito de armas decisivo que sí que xenera un shock nese camiño da Revolución Galega do 14. Me preguntan por aquí si foi Andeiro o artífice da vella alianza anglo-lusa. Sin dúbida ningunha. Isto xa o adiantaba cando falaba de que Andeiro foi quen introduciu o viño de Porto en Inglaterra. Como comentaba antes, Andeiro vai ser desplazado a Londres como embaixador da coroa portuguesa e ali no Reino Unido pois el actúa en dúas direccións. Por un lado, como embaixador portugués, defende os intereses da coroa portuguesa. Como home de negocios, porque Andeiro era un home de negocios, e un home pois extremadamente rico, non? Extremadamente rico. Iso teno documentado o historiador neozelandés Bertrand Russell, non?, que é o máximo especialista no século XIV portugués. E ademais hai outra cousa, Andeiro dedicou os seus anos en Londres, como anteriormente os seus anos no exilio portugués, unha vez morto Fernán Ruiz de Castro, a tecer alianzas para buscar un novo monarca para Galiza. E a eso é o que destina Andeiro pois a súa vida. De feito, Andeiro na historiografía tradicional portuguesa é o malo malísimo, non? O que aparece como amante da raíña, non?, da muller de Fernando IV, de Beatriz de Teles, pero o que ademais inaugura o que é a monarquía de Avís, posto que o primeiro acto que se lle conoce a Xoán I, o mestre de Avis, pois é o asesinato de Andeiro, non? Moi interesante, a verdad que é moi interesante eso. E antes de avanzar, eu sí que che quería preguntar que ti nos teus artigos que escribes en Nós Diario sobre este tema en concreto falas que Fernando I acolleu a numerosos exiliados galegos. Eu quería que nos explicaras un pouquiño máis isto porque creo que é un tema moi interesante. Sí, a persoa que máis ten estudado o exilio galego a Portugal é unha investigadora brasileira, Fátima Regina, que accedeu a todas as fontes primarias, non, dese período e que cifra en máis de 500 os nobres galegos exiliados en Portugal. Eu creo que isto dá unha medida do alcance da Revolución Galega. Estamos falando de 500 exiliados para unha poboación galega que non chegaba ao millón naquela altura histórica. E ademais estamos falando, como xa digo, do que é o núcleo central das clases dirixentes do país. Abonda con botar unha nómina, unha relación a nómina de exiliados e vemos que aí pois están os líderes da revolta. Desde Fernán Ruiz de Castro, hasta o propio Andeiro, como xa comentaba, hasta tamén Rodríguez de Seabra, un cabaleiro que, como seu nome indica, era da Seabra e que aparece na documentación portuguesa como da Seabra, máis que na literatura española do século XIX, na literatura romántica española do século XIX, pois hai varias obras de teatro sobre el donde aparece como de Sanabria, pero nos papéis da Seabra, o propio bispo de Lugo, Pedro de Aguiar, ou Vasco Pérez de Camoens. Vasco Pérez de Camoens era un fidalgo de Fisterra que se exilia en Portugal. Máis que vai ser conocido polo seu neto, Luís de Camões, o grande escritor portugués que, como é coñecido, non, pois tiña unhas arixes galegos. Creo que hai dúas cousas moi importantes sobre o exilio galego en Portugal. Por unha banda, estes exiliados son acollidos por Fernando o Fermoso moi ben, entrégaselle terras, e hai outra cuestión tamén moi importante, que é a que nos comenta Fátima Regina. Fátima Regina, que ten estudiado o tema a fondo, non dubidan a afirmar de xeito literal que os exiliados galegos en Portugal mantiñan incolume os principios políticos que os obrigaran a abandonar Galiza. E a mostra de que o exilio galego en Portugal seguía sendo un factor de inestabilidade para os Trastámara e, polo tanto, un factor activo para a Revolución Galega é que no ano 1373, cando o rei portugués Fernando se ve obrigado pola súa debilidade militar e política a asinar un acordo co reis castelás, pois no famoso Tratado de Santarén, a primeira cuestión que se recolle é a expulsión de Portugal de 23 exiliados galegos. Así nos encontramos que Fernán Ruiz de Castro tense que desplazar a Aquitania, naquela altura en mans británicas, pensemos que estamos no contexto da Guerra dos Cen Anos, ou, por exemplo, Xoan Andeiro, que se ten que desplazar a Londres. Moi interesante este tema, e eu, aínda que como falamos antes, vamos a tocalo máis polo miúdo con Francisco Rodríguez en outubro, e antes de dar un salto ao século XV, nesta época eu creo que algo que non podemos deixar pasar por enriba e que é moi interesante, que moi pouca xente coñece, é da figura de Xoán de Gante, que máis de ser duque de Lancaster, foi rei de Galiza. Entón, non sei se nos podes facer unha pequeniña introducción a isto. Sí, efectivamente, o papel que vai xugar Lancaster, Xoán de Gante, é dicir, que efectivamente un membro da familia real británica, que de feito nos anos anteriores a chegar a Galiza actuou de rexente no reino e que foi o poder real do reino británico, pois xa digo que a súa actuación e o seu papel é moi semellante ao que na súa altura xugou Pedro I e que logo xugaría Fernando IV, non? E neste caso, no caso de Xoán de Gante, que sería o Xoán II dos galegos, pois non deixa de ser outro instrumento do que eu chamo Partido Galego, da clase dirixente galega, en definitiva, para manter a alternativa a que xa me referín antes. Hai que ter en conta que a primeira vez que se formula a proposta dun rei británico para Galiza é xa en 1367, despois da batalla de Nájera, con Pedro I aínda vivo. Naquela altura, Fernán Ruiz de Castro e os británicos, non, que apoiaron a Pedro I na batalla de Nájera, formulan a posibilidade de que Xoán de Gante sexa rei de Galiza, actuando como rexente Fernán Ruiz de Castro. Esta alternativa queda paralizada pola súa situación interna do país, pero tamén pola situación interna británica, na medida en que Gante é o rexente, na medida en que toda esa época Inglaterra vai ter unha crise moi dura. Pensemos que no 1480, no 1380, perdón, o propio Palacio de Gante é asaltado polo pobo de Londres. Pois xa digo que nesa altura os esforzos de Fernán Ruiz de Castro e de Andeiro, de Fernán Ruiz de Castro até a súa morte en Aquitania en 1375, como xa digo, mans británicas, e Andeiro a partir de 1375, é buscar ese candidato, tecer alianzas a nivel internacional. Eran conscientes que no contexto da guerra dos 100 anos, no que se vivía un litixio alrededor de dúas grandes potencias, Francia e os británicos, había que buscar ese apoio, entre outras cousas, porque o apoio de Enrique de Trastámara, dos trastamaristas, pois era a monarquía francesa. Xa digo, nese contexto, pois formúlase a alternativa de Gante, é unha alternativa que ficha Andeiro 1375, na máis morrer Fernando de Castro, pero Xoán de Gante, o duque de Lancaster, non chega a Galiza até 1386. Cando chega a Lancaster, os seus dous principais valedores, Fernando Ruiz de Castro e Andeiro, estaba morto. É certo que Gante Lancaster, apoiado polo Partido Galego, fixo os deberes. El casou cunha filla de Pedro I para dotarse desa legitimidade. Mais, naquela altura, había tres factores que xogaban na súa conta. Como sabemos, Gante chega a Galiza o 25 de xullo de 1386, é recibido na Coruña, é proclamado rei en Compostela. É dicir, na crónica de Frossard hai uns debuxos preciosos donde se ve a Xoán de Gante entrando a Compostela e como lle entregan as chaves de Compostela a Xoán de Gante, pero xa digo, na súa contra xugaban tres factores. Por un lado, a situación interna portuguesa, malia que Avís apoiaba esa alternativa, porque hai unha cuestión que sí que é importante: a dinastía de Avís vai seguir a política exterior portuguesa que no seu momento defendía o Andeiro, aí non hai ruptura. En segundo lugar, tamén xoga en contra da candidatura de Gante, que eran moitos anos de loita na Galiza nuclear e, polo tanto, a nobreza, a clase dirixente autóctona, mais tamén os sectores da protoburguesía que apoiaban iso, estaban moi debilitados. E logo hai unha terceira cuestión que é clave, que é que Galiza, como recorda Fossard, o famoso cronista francés Fossard, que fai a crónica máis impresionante de Europa da época da Guerra dos Cen Anos, recoñece que cando el chega a Galiza as cidades seguían tomadas polas compañías brancas de mercenarios franceses. De feito, eso tamén o ten moi estudiado Russell, non? Que fala como, por exemplo, a cidade de Monforte era un gran campamento militar das compañías brancas, non? De mercenarios franceses. Pois, sí, un tema que eu quería meter hoxe porque creo que era obrigatorio, porque vamos profundizar moito máis con Paco. E xa dando un chimpo ao século XV, antes se fala máis polo miúdo de todo o que sucedeu ao longo deses anos, que foi moito, non? A min gustaríame que nos falases dunha figura que é máis coñecida, polo menos a nivel galego, pero que non é quizáis o suficientemente coñecido cal foi o seu papel, e é de Xoana Beltranexa e de toda, bueno, esa guerra de sucesión que se abriu coa morte de Enrique IV, non? Sí, Xoana a Beltranexa, non? Para a historiografía española, non? Ou Xoana a Monxa Tola na boca da súa curmá, non? Isabel, da súa tía, perdón, Isabel a Católica, para os galegos e para os portugueses sempre Dona Xoana, non? Creo que esta é unha figura a reivindicar, por unha banda, pola dignidade coa que se mantivo durante toda a vida. Despois de perder os dereitos sucesorios, trasladouse a Portugal, ali viviu nun mosteiro, pero hai un dato moi importante que demostra o seu sentido da dignidade. Fernando Católico, unha vez morta Isabel, lle ofrece matrimonio para dotarse de legitimidade en Castela, e ela rexeita ese matrimonio. Pero hai outra cuestión. Obxectivamente e políticamente, o papel que vai xugar Doña Xoana, pois é moi parecido ao papel que no seu momento xugou Pedro I. O Partido Xoanista, no conxunto do Estado, ten moi poucos apoios. De feito, quen impone no trono a Isabel e a Fernando era o partido, o que é a grande oligarquía castelá, o partido terratenente, non? O sector dos terratenentes. Pois xa digo que esta Doña Xoana vai con moi poucos apoios no que é a área peninsular, agás na Galiza, aquí na Galiza vai xogar un papel semellante ao de Pedro I. Por qué? Porque volve a estar en riba da mesa a alternativa de sempre: unha Galiza hexemónica no espazo peninsular, arredada do Castela, unida a Portugal e ligada ao que son os povos atlánticos. Quen é a cabeza dese movimento a partir de 1475? É Pedro Madruga, Pedro Álvarez de Sotomayor, o conde de Camiña, un personaxe histórico excepcional. Pero é que se dá a circunstancia de que a práctica totalidade de Galiza está en mans dos rebeldes galegos a partir do ano 1476. De feito, no 1479, Os reis católicos promoven unha ofensiva durísima contra Galiza, por vía marítima e por vía terrestre. E hai outra cuestión que tamén é importante. No partido de Doña Xoana ou a favor da alternativa que representaba Doña Xoana, pois non estaba só Madruga, aí está a Pardo de Cela e estaban os actores maioritarios do que é a nobreza galega. Eu creo que hai unha cuestión tamén moi importante de comentar, que é que a revolta galega de 1475 non está ligado a ningunha reivindicación de tipo legitimista. En que sentido? No sentido que no 1476 Portugal e Castela asinan un acordo, mais a revolta continúa en Galiza e se sigue estendendo durante 10 anos máis. E eu creo que hai unha cousa moi importante a lembrar deste acordo do que falaba, non, entre castelás e portugueses, un acordo que se asina en 1476 após a batalla de Toro, unhas negociacións nas que participa, por certo, Pedro Álvarez de Soutomayor, Pedro Madruga, e é que no marco das mesmas o rei portugués Afonso V proponlle aos reis católicos a integración de Galiza en Portugal. É a última vez que teñamos documentado históricamente no que está en riba da mesa unha Galiza arredada, xa digo, de Castela, non? E esa alternativa que pon Afonso V e que se negocia en Toro, perdón, era a alternativa, claro, que sustentaba, en todo caso, o que é esa Revolución Galega de 1475 1486 87. Profundizando un pouco máis agora que xa os acabas de citar, pero para meternos un poquiño máis niso, eso, ti sempre falas dos tres grandes Pedros da revuelta galega do século XV, entón, para que non os coñeza, non saiba, explícanos un pouco eso, quenes son e un pouquiño, pois eso, pois profundizar un pouquiño máis nos seus papéis, non? Aínda que xa tes agora falado un pouquiño por enriba. Bueno, cando falamos dos tres grandes Pedros, ou cando falo dos tres grandes Pedros, non fago máis que repetir unha frase de Vicetto, non? Que falaba dos tres grandes Pedros do século XV. O norte, Pedro Pardo de Cela, o mariscal, que morre executado polos casteláns en 1483, unha revolta que continúa o seu núcleo familiar e que o leva a controlar todo o norte galego, desde a zona do Eo-Navia polo Cantábrico hasta a área de Ferrol e logo cara ao interior todo o que é a zona da Terra Chá, todo o que é a zona de Betanzos. Xa digo, unha revolta que continúa o núcleo familiar, de feito a súa filla Constanza tamén morre combatendo contra Castela en 1484 na fortaleza de Caldaloba, unha fortaleza que, como supoño que saberedes, acaba de ser mercada, non, pola Deputación de Lugo e que no seu objetivo está a recuperala. Por outro lado, está Pedro Álvarez Osorio, o que chamamos o Conde Vello de Lemos, que era o nobre máis importante da Galiza daquela altura, era o gran nobre da Galiza daquela altura, que tamén está en armas contra Castela. De feito, pensemos que no 1480 a Catedral de Lugo, non, estaba cercada polas tropas casteláns, e o bispo de Lugo que resistía ás tropas casteláns pois era un irmán deste Pedro Álvarez de Osorio, non? Unha revolta de Álvarez Osorio, do Conde de Lemos, que logo continuará o seu neto Rodrigo de Castro. E por último está o outro gran Pedro, non?, que é o Pedro do que xa vos falei, que é o Pedro Madruga, non?, o Conde de Camiña, que claro, tamén ten un final tráxico, non? Sobre eso hai diversas opinións, hai unha teoría que defende que Madruga é Colón, eu non coincido moito con iso, pero bueno, en todo caso, tamén outra víctima, non, desta revolta galega. Xa digo, unha revolta que só pode ser derrotada militarmente e no que tamén hai unha participación moi activa de mercenarios franceses, concretamente de mercenarios bretóns. O militar que dirixe, non, o que é toda a campaña contra Pardo de Cela, mesmo contra a súa filla, Mudarra, pois era un militar de bretón, vamos. E logo, tamén sobre estes dirixentes, ti tes falado que, bueno, que sufriron nalgúns casos exilio, noutros casos sufriron a morte, eso, que motivacións tiña isto, que supuxo? Ben, eu creo que hai unha cuestión que está clara. Dicir, como dixen antes, o que estaba en riba da mesa é a alternativa que venen defendendo durante 2 séculos o que son as clases dirixentes galegas, non? Xa digo, o que é unha Galiza hexemónica no ámbito peninsular, unha Galiza arredada de Castela, unha Galiza unida a Portugal e relacionada no espacio atlántico. Mas neste momento dáse outro factor engadido, non? Que é a reacción ao proxecto político e alternativa programática dos Reis Católicos, non? Unha alternativa regresiva no nacional. Pensemos que unha das primeiras decisións destes monarcas é a famosa pragmática de Valladolid, que obriga aos notarios coñecer o español para poder exercer en calquer lugar do reino. De feito, como ben sabe a maioría da xente, é a partir dese período cando o español comeza a aparecer na documentación escrita no país e cando o galego desaparece da mesma. Pero tamén é neste momento cando comeza o espolio económico do país. Nese sentido, hai un factor clave que é a integración dos mosteiros galegos, que eran os grandes propietarios de Galiza, que eran os principais centros económicos do país, pasan a depender dos mosteiros de Valladolid, non? Das centrais da orden en Valladolid. Isto é un tema magistralmente retratado nunha obra de teatro, Desterradas, de Carme, bueno, pois acordarame agora o apelido, pero xa digo, unha obra magistral que toca todo iso. E, por outro lado, tamén estamos diante dun proceso regresivo no social. En que sentido? No sentido de que os intereses que representa Fernando e Isabel son os intereses dos grandes terratenentes. A este respecto, e para o caso de Galiza, a profesora de Historia Económica do USC, María José Rodríguez Galdo, ten feita unha tese de doutoramento onde demostra como os anos que seguiron a derrota da rebelión galega do 15 e os primeiros anos do goberno dos Reis Católicos son uns anos de gran conflictividade social como consecuencia da caída da renda agraria e tamén un proceso involutivo desde o plano dos dereitos individuais. Pensemos que os Reis Católicos traen da man de sí e introducen en Galiza o Santo Oficio e a Inquisición. Pensemos que os Reis Católicos pois representan, xa digo, nese aspecto tamén unha alternativa regresiva no conxunto do Estado. Eu creo que aquí podemos decir, como afirman os pensadores decoloniais, non, para América Latina, que o colonialismo en América Latina comeza co modernidade, neste caso co que é a conquista de América, pois en Galiza pasa outro tanto. O colonialismo en Galiza comeza co modernidade e a modernidade en Galiza comeza cos Reis Católicos. E hai un tema que xusto comentan aquí no chat, nos comentarios, que eu tamén tiña xusto para preguntar agora, e é sobre algo ben curioso que eu tampouco coñecía, e é a cantidade de exiliados que hubo en Portugal, pero tamén, o máis curioso, en a Bretaña, non? Por que se deu isto? E especialmente, fálanos un pouco do tema da Bretaña, non? Porque Bueno, a partir da derrota da rebelión galega do 14, do 15, pois é pola vía militar, non? E isto que vai provocar é centos de exiliados. Por unha banda, os exiliados da área sur do país, e, sobre todo a xente que militou baixo a exida de Madruga, de Pedro Álvarez Sotomayor, esa xente vai se exiliar en Portugal. Había razóns obvias, proximidade xeográfica e tamén unhas relacións importantes, non, para dicir, entre a nobreza dun lado e do outro a do Miño. Pensemos que Pedro Álvarez de Sotomayor é conde de Camiña, pero conde de Camiña polo rei portugués. Era un título nobiliario que no ámbito do outro reino non se recoñecía. E en todo caso, para o caso do norte galego, neste caso para a zona da Mariña, do Ortegal, A área Eunavia, pois é donde se dirixe o exilio galego cara a Bretaña. Aquí hai dúas razóns, non? Primeira banda, por unha banda, hai unha razón de proximidade. A navegación en barco, dependendo das temporadas do ano, é dicir, e a duración desa viaxe entre o norte galego e Bretaña era unha xornada de 4 ou 5 días. Pensemos que naquela altura unha xornada a Madrid pois podía ser unha xornada dun mes. E por outro lado hai un tema que son as relacións históricas entre Galiza e Bretaña. Ninguén se vai a exiliar ou se vai a agochar nalgún sitio que saben que non o queren. Eso é unha cuestión obvia. Pero en todo caso, respecto da rebelión dos exiliados galegos a Bretaña, eu creo que, é dicir, que o que ten importancia diso e dos exiliados galegos a Portugal, que Hernando del Pulgar cifra en máis de 1500, e Hernando del Pulgar era o cronista oficial dos Reis Católicos, era o secretario, o conselleiro real dos Reis Católicos, era un aragonés e o cronista oficial dos Reis Católicos. E ele é quen fala na súa crónica do reinado de Isabel e Fernando dos 1500 exiliados. Xa digo que eso é a expresión da dimensión da rebelión. Pensemos que entre o ano 36 e o ano 39, estamos falando estamos falando do que acontece após o 18 de xullo, Galiza non xera 1500 exiliados. Son menos exiliados os que xera Galiza. Non comparemos a poboación da Galiza do 1400 e moito, que está na millón, millón e pico, coa poboación da Galiza do ano 36. E hai unha cuestión que sí que vou a ler porque me parece importante, que é o que di concretamente Hernando del Pulgar, non? E di literalmente que no reino da Galiza había moitos homes que por mortes e delitos estaban condenados a penas de morte e desterro e a outras penas corporais, e estes eran en grande número, os cales por medo ás penas fuxiran no reino de Portugal e no ducado da Bretaña. Entón, bueno, non deixa de ser, tamén é unha cuestión curiosa que algo como isto, que está documentado nas propias crónicas dos Reis Católicos, que é coñecido pois desde fai tantos séculos, que a historiografía galega non teña máis reparado niso, non? En todo caso, isto é obvio. É dicir, cada quen lle fai a historia as preguntas que lle interesan, non? Claro, está claro, está claro. Aparte é un tema totalmente descoñecido. Coñécese máis as relacións entre Galicia e Bretaña a nivel cultural, máis pois quizáis do que puideron falar a xeración nos previamente, pero non de feitos como estes, que sen dúbida son moi interesantes. E algo que quería preguntar eu, que teña notado dos teus artigos, é no epílogo desta revolta, se non me equivoco, no 1486, eu creo que falabas, eso, corríxeme se me equivoco, de que se perdera o Bierzo. Sí, efectivamente, vamos a ver, no 1400, é dicir, a rebelión galega derrotada no norte, non? Unha vez bueno, que a resistencia, morto Pardo de Cela, morta a súa filla Constanza e tamén o seu núcleo familiar Pedro de Bolaño, iso é todo derrotado tamén en certa medida no sur, no caso de Madruga, continúa no que é o centro de Galicia e na área de Lemos. Entón, é Rodrigo de Castro, conocido como Conde Novo, o que toma, dalle continuidade á loita do avó. E nese contexto, en 1486, os reis católicos poñen dirección Galiza para derrotar, de feito paralizan as operacións en Granada para derrotar a Rodrigo de Castro. Non? Rodrigo de Castro é derrotado en Ponferrada. Non? Esa derrota de Ponferrada significa que o Bierzo pasa a desligarse do que é o condado de Lemos, non? E por conseguinte pasa a depender do Marqués de Astorga, non? Entón é cando Galiza desaparece. En todo caso, é unha data importante, non? Que é 1486, porque é cando os reis católicos visitan por primeira vez Galiza e cando chegan a Santiago e dictan todo o programa represivo, non? Ao que me referín antes. Feito, hai un tema que creo que xa teño comentado, Que é que entre as medidas, por exemplo, está a prohibición das bodas. Sí, eso estive E se a xente se acorda da película Braveheart, que unha das cuestións no que empeza a película é cando, bueno, Wallace estaba nunha boda de cativo e como as bodas estaban prohibidas chegaron os británicos, non? E, bueno, entón, digo que esas medidas tamén se tomaron aquí e que, en todo caso, xa digo, que todo o programa que anuncia no 1486 os Reis Católicos en Compostela é un programa que senta as bases, non?, para explicar moito do que somos hoxe, non? E xa, entrando na parte final, nas últimas preguntas, a min gustaríame que nos falases desa outra revolta galega que é, se non me equivoco, do ano 1507. Sí, efectivamente, esta é unha revolta pois moi moi breve no tempo, liderada neste caso por Rodrigo de Castro, mais que arredor del está outra vez toda a oligarquía galega. Porque temos por un lado a Fernando de Andrade, o conde de Vilalba, o señor das posicións dos Andrade, non? Toda a zona de Pontedeume, Ferrol, área de Ferrol, área da Terra Chá. Temos por outro lado o Marqués de Astorga e temos por outro lado a Rodrigo de Castro. Rodrigo de Castro, que comeza a liderar esta revolta despois de volver do exilio de Portugal, porque despois da revolta de 1476-1486, ele é dos que se exilia a Portugal. Xa digo, pois o momento escollido tamén é un momento que demostra intelixencia política. Que aproveita o Partido Galego nesa altura? Aproveita, por un lado, que xa estaba morta Isabel a Católica, por outro lado, aproveita que xa estaba morto o seu xenro, o home da raíña Xoana, Xoana Tola, Felipe o Fermoso, e tamén aproveita que hai un baleiro de poder en Castela, porque Fernando de Aragón pois se tiña abandonado Castela para rexer o que é a área catalana ou aragonesa. Bueno, pois nese momento, pois xa digo, hai un novo levantamento. Ademais, no que se conta co apoio da coroa portuguesa, posto que é dicir, Rodrigo de Castro sigue a clásica política matrimonial da altura e dos séculos anteriores, non? E entón emparenta a súa filla, a Beatriz, coa Casa Real portuguesa, non? Casa cun fillo do Duque de Braganza, e entón, nese contexto, pois, as tropas galegas se rebelan, marchan outra vez para Ponferrada. Ponferrada é de novo conquistado, mais tamén hai levantamentos noutras zonas do país. De feito, así temos, por exemplo, o nome de Álvaro de Ribadeneira, non?, que era un fillo de Pedro de Bolaño, por conseguinte neto de Pardo de Cela, dous tamén dos nomes de referencia da Revolución de 1476 a 1486. Mais que pasa? Pois o que pasa neste caso é que a inferioridade militar é moi evidente e Rodrigo de Castro, convencido dunha derrota certa, porque nese momento volve ao frente da coroa de Castela como rexente Fernando, pois decide pactar e decide negociar. Neste sentido, hai unha cuestión moi curiosa, mas isto será para tratar noutra ocasión, que a oligarquía galega como clase pois vai tentar de buscar alianzas precisamente co partido austriaco. Primeiro con Felipe o Fermoso e despois con Carlos V, que, como sabedes, estaban enfrontados ao que era a nobreza castelá, non? E formulan isto, no caso de Carlos V, con bastante éxito, como se veu coas Cortes de Coruña de 1520. Mais hai unha cousa, a esa altura, o proceso de externalización da clase dirixente, mais tamén o proceso de subordinación a Castela xa é moi evidente, porque se Galiza entra reventada no século XV, entra reventada, Galiza sai do século XV morta. Claro, de feito, eso é algo que che quería preguntar eu, é que, aínda que, digamos que nominalmente o Reino de Galiza existiu até o ano 1833, é certo que políticamente podemos dicir que desapareceu ao longo do século XV, non? Sí, efectivamente, aínda nos atopamos no século XVI e no século XVII con nobres galegos, cando menos cunha conciencia de país, non? Un caso evidente é o conde de Gondomar, non? Embaixador de Felipe II en Inglaterra, do que se conservan varias cartas en galego e no que afirma naquela famosa carta que el só quere morrer como un nobre galego e que incluso que reivindica nesas cartas o propio reino. O mismo pode pasar cos Castro, non? Cos Lemos, pero en todo caso esa clase dirixente xa non ten ligazón no país e eles a carta que xogan é a carta da monarquía castelá. Xa o decía Castelao, e eu creo que iso sí que é moi importante, que unha das grandes diferencias entre Galiza, Cataluña e Euskadi pois é o momento no que se produce a súa incorporación á estrutura do Estado unitario. Si pensamos en termos históricos, Euskadi funciona de facto como un territorio independente, entre comiñas, ou soberano, até o final da Terceira Guerra Carlista. Hai un réxime fiscal propio, os vascos non van a milicia. Por lo tanto, a xeración que restaura o nacionalismo en Euskadi pois son os fillos dasqueles que perderon a Terceira Guerra Carlista. Por lo tanto, a idea dunha Euskadi libre pois era algo que fixeron a xeración dos seus pais, non? Que viviron a xeración dos seus pais. No caso catalán, isto remóntase a 1713, ao século XVIII. Un bo exemplo disto que quero decir é aquilo que decía Maragall, non? O poeta Maragall, que afirmaba que cando iba a ver as tumbas do seu avó, do seu avó, que esas tumbas aínda estaban en catalán, non? Maragall era un home de mediados do século XIX, non? Por lo tanto, a xeración que construye o que é o nacionalismo catalán pois non deixan de ser os netos, bisnetos da xeración derrotada en 1713. En Galiza son moitos máis séculos, non? E eso nótase, e eso percíbese. De feito, que falamos dos reis católicos, falábamos antes en 1230, pero eu algo que che quería preguntar é sobre a presenza do galego no Reino de Galiza, polo menos ata o século XV. Falábamos desa perda da autonomía en 1230, pero dende ese período ata a chegada aos reis católicos, pois un pouco cal era o papel do idioma na corte, digamos. Sí, bueno, isto é unha boa pregunta, non? Moi por enriba, tampouco non... De feito, bueno, están saindo, bueno, eu tamén quero recordar, bueno, recomendar para isto o libro de Carlos Cayón, non? Que toca en certa medida todo o que é o proceso de represión lingüística, de imposición do español na Galiza, isto que me referín antes da pragmática Valladolid. Podemos acordar, non, que aínda que os primeiros textos coñecidos en galego que chegaron até nós son do século XIII, non? Unha cousa moi parecida ao galego xa era falada no século X, non? No século IX. Non? Feito, un investigador tan pouco sospeitoso de galeguismo, un galegófobo militante como é Ramón Menéndez Pidal, chegou a escribir que no século X o que se falaba na corte de León, di el, era algo moito máis parecido ao galego que ao castelán. Isto dicía Menéndez Pidal. Polo tanto, hai unha cuestión que é obvia, o galego é a lingua normal a todos os niveis, é dicir, en Galiza hasta o século XV. Isto é así. De feito, si reparamos, no século XIV e no século XV se cadra é o período onde máis documentos notariais e onde máis produción notarial se xera en galego. E en todo caso, no que é a área castelá, podemos decir que o galego empeza a desaparecer de xeito evidente da corte, pois A finais do século XIII, principios do XIV. Do que non hai dúbida, por exemplo, dunha cousa, non? Que Afonso X o Sabio para os españois, non? Afonso IX para os galegos, que era unha persona que coñeceu o idioma. Non só porque escribira composicións literarias en galego, sino porque Afonso X, noveno para os galegos, educouse en Galiza, como a maioría como acontece coa práctica totalidade dos primoxénitos reais hasta o século XIV. Pero xa digo, o que é decisivo no que é o proceso de sustitución de galego é a pragmática de Valladolid e a política dos reis católicos. Nese sentido, se miramos documentación da época de Fernando III, na época de Afonso Sabio, ou mesmo da época de Afonso X, Afonso XI, X para os españois, eles mesmos, cando se dirixen aos seus súbitos na Galiza, aos nobres galegos, diríxense en galego na documentación que xera a propia Chancelería Real, non? Por lo tanto, isto tamén é indicativo de como era esa corporación de Galiza coro castelán entre o século XIII e o século XV, non? Que efectivamente había un rei único para o espazo único, pero Galiza non está para nada derrotada, ten amplas cotas de soberanía. A derrota, claro, é a partir do século XV, non? E a partir das medidas que aplican os reis católicos, non? E de todo o seu programa uniformizador, non? Porque dicir, onde está a orixe do actual Estado unitario español, non? Sí, que nesa época, pouco, bueno, previamente tamén, aínda que, bueno, non é, digamos, o tema que tratamos hoxe, e que falamos este luns precisamente, é sobre as revoltas irmandiñas. Como podemos enmarcalas dentro desta serie de revoltas dende o 13 ao 15? Ben, as revoltas irmandiñas responden a unha lógica absolutamente diferente ao destas revoltas. Esas hai que entendelas nunha clave interna a unha sociedade normal no que ten unha dialéctica de clases normal. Quero dicir, precisamente, a desaparición da protoburguesía e a eliminación das condicións que poderían favorecer a aparición dunha clase burguesa a través da acumulación de excedente, eso desaparece no século XV. Xa digo, as revoltas irmandiñas responden a unha lógica interna do país e, en todo caso, eu creo que son unhas revoltas que deben de ser desmitificadas. En que sentido? No sentido de que as revoltas irmandiñas, que efectivamente son anteriores ás revoltas comuneiras, son introducidas na historiografía galega por Vicetto e por Murguía para buscar un equivalente ao que para a historiografía española eran as revoltas comuneiras, que responden tamén a unha lógica distinta co que son as revoltas irmandiñas aquí. Segundo lugar, as revoltas irmandiñas non foron un movimento popular. É dicir, as revoltas irmandiñas estuveron dirixidos por fraccións concretas da nobreza galega. A mostra máis clara diso é que o primeiro xefe das irmandades en Viveiro foi Pardo de Cela. Lanzós, todos os coñecidos como dirixentes da segunda irmandade, pois tamén eran nobres. E en todo caso, hai unha cuestión que é evidente, que as revoltas irmandiñas contribuíron obxectivamente a debilitar Galiza como realidade política soberana. Pensemos que a toma dos castelos se facía no nome do rei, neste caso de Enrique IV, e, en todo caso, si queremos falar de revoltas sociais, dicir, con unha composición protoburguesa, pero dirixido pola nobleza, creo que temos exemplos moitos mellores no que pode ser o propio século XII ou no propio século XIII, que son as do século XIV, que xa digo, que son un proceso que debemos desmitificar porque é un proceso que está absolutamente distorsionado. E a mostra máis evidente diso é que non foi un movimento popular, foi un movimento dirixido por unha fracción da nobreza galega enfrentada a outra fracción da nobreza galega en clave interna. E, por outro lado, hai outra cuestión tamén importante a comentar. As reivindicacións, non, tanto da primeira irmandade como, digo, a de 1431 como da segunda, nunca foron asumidas pola coroa, non? E os seus intereses foron traicionados. Xa digo, eu creo que é un movimento que debe ser desmitificado e creo que en termos obxectivos xogou un papel que contribuiu a debilitar o que foi a estrutura social galega, non, do momento. E xa, para rematar, unha pregunta que nos deixan aquí no Instagram, e é que en todas estas revoltas que fuches enumerando, como de conscientes, si se pode saber, claro, era a xente de a pé, as clases populares, non? Si hai algún tipo de documentación sobre iso, ou digamos que era máis un xogo, vamos falar así, un xogo de tronos no que as clases populares eran máis alleas. Non sei se hai algo documentado sobre isto. Vamos a ver, a participación das clases populares, da maioría social, en todos estes procesos é evidente. As razóns que levaron as clases populares a apoiar isto, pois efectivamente serían diferentes motivacións. O mismo que podía levar a sectores da nobreza a apoiar iso. Pero, se non hai apoio da maioría social, como se mantén unha guerra de 40 anos contra Castela? Sin apoio internacional, como foi a revolución do 14. Como se mantén iso? E xa indo máis adiante, como se mantén no século XV sin ningún tipo de apoio internacional? A ver, en algún momento puido haber un apoio portugués moi ao principio, como se mantén unha revolta de 10 anos? Aí ten que haber un apoio popular, porque o que tiñan enfrente, xa digo, no caso tanto do 15, do 14 como 15, non eran única e exclusivamente as tropas castelanas, eran as tropas castelanas reforzadas por corpos de exército multinacionais, por corpos mercenarios. Por tanto, é obvio que se non existía ese apoio, non sería posible, independentemente das motivacións subxectivas que puidera mover esas persoas e independentemente das motivacións subxectivas que puidera mover a clase dirixente galega no 14 e no 15. A min o que me sorprende moitas veces deste tipo de formulacións é que esas tipos de formulacións fáiselle a Galiza ou fáiselles a realidades como a galega. Pero ninguén se pregunta por que as clases populares españolas no século XV ou no século XIV ou no século XVI foron á guerra, non? No fondo, o que non deixa, o que sigue petando aí, pois é a cosmovisión, non, dunha formación social como a nosa, non? Pero xa digo, se non hai apoio popular non hai 40 anos dunha revolta, nin en Galiza, nin en Castela, nin na República Popular China. Totalmente de acordo. Nada, esta era a última pregunta que tiña. Levamos case 1h20, entón, se che parece ben, poñemos fin aquí. Nada, eu pola miña parte agradecerte a túa disponibilidade para todo isto. A verdad que foi unha conversa moi interesante na que se aprendeu moito, na que temos bastante xente conectada, tamén pa xente que aínda está a dicir que pola súa parte tamén vamos a contar cun artigo nas próximas semanas sobre o Reino de Galiza nas crónicas europeas. E nada, eso, como digo, agradecerte a túa presencia, a túa participación e a disponibilidade para conversar hoxe. Bueno, eu en todo caso agradecer a vos que me teñades convidado, agradecervos a vos por ter promovido pois este debate, non, con diferentes palestras, con diferentes conversas sobre o Reino de Galiza. Xa me comentabas a de os Irmandiños con Carlos Barro, xa vin a de Alexandre Pérez Vigo, comentabas tamén a de Francisco Rodríguez, efectivamente, non? E por suposto tamén agradecervos o traballo que desenvolvedes a favor da nosa cultura, non? E da nosa lingua a través de Orgullo Galego, unha iniciativa que creo que debemos de apoiar todos, porque efectivamente é unha iniciativa, non?, que está dando moito alcance e, sobre todo, está demostrando que a galeguidade ben entendida, neste caso ben entendida, e o feito de sentirnos orgullosos de ser galegos tamén é unha cousa que vende. E iso é algo que nos está demostrando vos con toda a estrutura de medios que tedes, non? Sí, pois nada, sí, agradecerte. Nos intentamos, sobre todo con esta campaña, claro, transmitir mediante Orgullo Galego, pois buscar en moitas ocasións, pois sacar toda esta historia, todo isto, pois dos circuitos máis habituais para poder visibilizar e poñela en valor e achegarlle a xente mediante outras canles que tamén entendemos que son necesarias e aproveitar tamén pois a toda a xente que nos sigue para chegarlle a nosa historia nacional, por iso contamos contigo hoxe, e nada, eso agradecerte, déixoche ir porque xa son as 10:30, eu vou continuar 2 minutiños máis, e nada, seguimos en contacto, vale? Vale, grazas. Veña, chao. Bueno, non sei que vos pareceu, vexo que ainda estades bastantes persoas, eu creo que é un tema moi interesante e que pon en valor, pois, eu creo que un tema que, polo menos pola miña parte, algúns tiñan maior coñecemento, pero noutros non, e que, como digo, pois busca tamén pois un poquiño pois poñer en valor toda esta historia que temos e que, por desgraza, non aprendemos nos institutos, e que en algún momento terá que ser así. Antes de marchar, eso, insistir en que nas vindeiras semanas vamos ter un artigo de Xosé Ramón Hermida, sobre a presenza do Reino de Galiza nas crónicas europeas. Xa temos na nosa canle de YouTube as tres anteriores conversas con Eva Moreda, con Alexandre Pérez Vigo, con Carlos Barros, que eu recomendo vos seguir, tamén a temos subida en iVoox, e logo, como vos deixei aquí na pantalla, esta páxina reino.orgullogalego.gal, aquí é onde estamos subindo todos os recursos, temos xa varios artigos de Xosé Miguel Andrade Cernadas, de Eva Moreda, temos algunha infografía, e nada, nas próximas semanas vamos a seguir facendo novas conversas para que saibades, no mes de outubro vamos a ter a Anselmo López Carreira, a Manuel Gago, que vai ser a seguinte conversa na primeira quincena de outubro, que vai a falar sobre a relación dos vikingos e a súa presenza no Reino de Galiza. Vamos ter tamén a Francisco Rodríguez e xa a finais de outubro vamos a ter a Hitor Picallo para falar do ciclo artúrico e o escudo do Reino de Galiza, non? Isto en cuanto a conversas, logo vamos a ter moitos máis artigos, vamos ter un de Alexandre Pérez Vigo sobre as raíñas galegas no século X, bueno, en definitiva, nós tamén vamos a escribir un artigo introductorio ao que é o Reino Suevo, con unha serie de datos. En definitiva, deixo vos aí a ligazón reino.orgullogalego.gal, aí podes ver toda a programación e todo o que temos subido. Nada máis, esta conversa vai quedar subida mañá na nosa canle de YouTube, seguidnos por ali e activar a campá porque así xa vos notifica todo. Vai quedar tamén subida en iVoox. En iVoox temos xa as anteriores, temos 17 outras conversas que fixemos no último ano e medio. E nada máis, vémonos na seguinte conversa, animarvos a seguirnos nas redes sociais e nada, seguimos en contacto e, por certo, animarvos tamén a ver os outros 19 proxectos que foron galardoados, bueno, seleccionados, mellor dito, neste proxecto conxunto co Departamento de Cultura da Deputación da Coruña, seguiros porque hai proxectos moi interesantes. Se non os atopades, podes ver na páxina web da Deputación de Coruña, no apartado de Cultura, e que eu creo que merecen a pena porque poñen en valor toda a nosa historia. E nada, como digo, moitísimas grazas pola vosa presenza e vémonos noutra. Vale? Veña, chao, chao.